Os coches precisan garaxes comunitarios ventilados e seguros. O sector recorda que é un falso mito que os vehículos eléctricos se incendien máis e apunta que a ventilación é esencial para os puntos de recarga. Paulatinamente a frota de vehículos eléctricos vai aumentando e o Colexio de Administradores de Fincas de Galicia alerta a necesidade de adaptar os garaxes comunitarios á normativa vixente do 2023, regulación que afecta aos estacionamentos de máis de 20 prazas e que impón medidas estritas de ventilación e seguridade para prevenir incendios e garantir o uso das instalacións, algo no que tamén insisten os profesionais do automóvil. As normativas van moito según os lugares, non? Ou cambian según os lugares. En todo caso, co tema dos coches eléctricos, como a tecnología é moi moderna e está de moda, todo se tende a maximizar. Pero hai estudios que demostran que o coche eléctrico non se incendia máis por ser eléctrico, senón que hai máis incendios por cada 100.000 vehículos de coches de combustión, de coches híbridos, e dos coches eléctricos son os que menos, incluso. O que pasa é que, bueno, se maximiza porque está no mercado, é unha tecnología moderna, está no boca a boca de todos os días, pero o vehículo eléctrico non ten maior riesgo, e así o indican os datos, que calquer coche de combustión normal e corrente. Polo que recorda que esta normativa para os garaxes é máis en sentido xeral que pensado só nos vehículos eléctricos. A normativa non che di que teñas que ter un garaxe máis ventilado ou menos ventilado porque teñas coches eléctricos. Si che recomenda que, de cara aos puntos de recarga, pois canto máis ventilación para que a calor sexa a mínima posible, pois que sea a mellor posible, pero non en sí polo coche eléctrico. É dicir, non hoxe en día as baterías veñen super preparadas, tendo que uns cables homologados e unha instalación homologada, non tens ningún tipo de problema. Xa que apunta que a instalación dos puntos de recarga deben ter sempre garantías. Se pode ter un garaxe con as ventilacións adecuadas, pero tan bo para o coche eléctrico como para o coche térmico en caso de un incendio. Non por eso o vehículo eléctrico é máis complejo que un calquera. É dicir, hai moitos mantras no tema do coche eléctrico que é máis descoñecemento que nós desde os concesionarios o que recomendamos é iso, a xente que se asesore, que se acerque, que os probe, que os vexa, e desmitificar eses falsos mitos que hai, pois que non teñen nada que ver ca realidade. E afirma que se trata dun mito máis vencellado aos vehículos eléctricos. Eu non tería ningún inconveniente que no meu garaxe comunitario vese instaladores de coches eléctricos, puntos de recarga, sempre cando se fagan cas normativas que se teñen que facer e cos materiales que se teñen que facer.